como acabamos de ver, a plataforma pois xa está en marcha e o único que fixen pois foi un pouco poñela en práctica no que serían as nosas clases. Antes de nada, pois quería presentar o porqué estou aquí, non? Pois isto xa surdiu, como comentou a Saleta antes, fai 2 anos, recibimos nos centros formativos, neste caso no Centro Integrado de Formación Profesional A Granxa de Ponteareas, pois unha convocatoria, unha invitación, si queríamos un pouco dar a nosa opinión como profesorado, como Centro de Formación Profesional, por parte da Consellería, fomos invitados a poder aportar algunha suxerencia ao que sería aos socios que participaban e a este proxecto. María Jesús Pena, que está aquí, que sempre é innovadora e lle gusta moito que participemos nos programas de innovación, pois nos animou a participar. En este caso, pois a min personalmente, pois se me brindou a oportunidade de poder asistir a algunhas das reunións de traballo que se fixeron e ir aportando algunha idea. Penso que unha das ideas foi abrir máis o sector, porque estaba un pouco focalizado na gandeiría, vimos que o sector agroforestal, tamén a parte forestal ou incluso a parte de cultivos e demais, que tamén ten moita relevancia, especialmente a veces noutras áreas como no sur de Galicia, a parte de viñedo e demais. Entón, intentar abrir máis esa visión. Xa o que a parte práctica no centro de Arzúa, no IS de Arzúa, eu son docente no ciclo de aproveitamentos forestais, no ciclo medio, e tamén no ciclo superior, así como na FP básica, na agroxardinería e floraría. Concretamente, puxen en práctica no ciclo medio, pero esta ferramenta, o bo que ten, baixo o meu punto de vista, é que se pode aplicar a prácticamente todos os módulos que se imparten na familia agraria. É dicir, se estamos facendo produción de planta, pois o tema de sensores, de control térmico, de análisis de datos é importantísimo. Se estamos traballando pois materia de repoboacións forestais, tratamentos da selvicultura, pois actualmente o tema de uso de RPAs ou drons que aparecen aquí, pois é fundamental. Actualmente empresas xa do sector da madeira, empresas conocidas en Galicia, xa están facendo control con estes aparatos para cubicar madeira que está pasada de turno, é dicir, que xa tiña que estar cortada, un aproveitamento. Entón, é unha habilidade que se nos lle sabemos transmitir aos nosos alumnos e alumnas, pois é unha oportunidade laboral para eles. Que fago na clase? Pois simplemente abrir estas pestañas e enseñarlles que con esta formación complementaria poden ter esta oportunidade laboral. Quen dice en tema de repoboacións, pois dice tamén no sector gandeiro, no sector dos cultivos. Comentaba antes a Andrés, pois como o tema do control de hidroponía ou en ganadería, pois todo o que sería control de temperatura, cow comfort, confort animal, datos, análisis. Entonces, me parece unha ferramenta moi aplicable en todos os sectores. E concretamente eu o probei no ciclo medio de produción forestal en materia de repoboacións, como control de plagas tamén. Hai un dos ferramentos para análisis de control de plagas, como con sensores, xa aparece un aviso móvil, como mellora a calidade de vida e ao mesmo tempo melloramos a productividade desde o punto de vista da explotación. E esa é a miña visión e a miña aportación ao proxecto. Moi ben, pois moitas gracias, Teresa, porque a verdade é que eu creo que realmente é moi enriquecedor ver como se pode levar á práctica cos alumnos, que realmente esta ferramenta está sendo usada por un dos 4 perfis que dicíamos aquí, neste caso estudantado e profesorado. Gracias pola contribución.